Os reiterados problemas co transporte público motivados polo incumprimento do contrato por parte da empresa adxudicataria do servizo levou a cidadanía de Ribeira a mobilizarse coa constitución dunha plataforma por un transporte digno. A iniciativa partiu dun grupo de veciñas de Castiñeiras que xa levaran a cabo unha campaña de recollida de sinaturas e mantiveron xuntanzas con responsables da empresa, nas que obtiveron diversos compromisos que nunca se chegaron a cumprir. Sumáronse tamén ás AMPAs dos institutos de Ribeira, directamente afectados polas deficiencias no transporte, coa apoio tamén das asociacións de nais e pais de outros centros educativos e entidades, así como cidadáns a título persoal. Unha das primeiras accións a desenvolver pola recentemente constituída plataforma será a concentración na Praza do Concello convocada para o domingo 26 ás 12 da mañá. Entón, contactei con xente das AMPAs, porque as AMPAs son colectivos moi directamente afectados polo transporte. En ese momento ademais estaba habendo incidentes graves con respecto ao alumnado e a resposta das AMPAs foi boísima. Inmediatamente decidimos facer unha folla de reivindicacións, digamos, e empezar a funcionar. Temos pensado mobilizarnos o próximo día 26 con unha concentración diante do Concello, que xa está solicitada na subdelegación do Goberno. Remitiron tamén un escrito á Consellería de Infraestructuras, Mobilidade e Transporte para que exixa a empresa o cumprimento do prego de condicións do contrato, entre elas os horarios, as frecuencias e o número de prazas necesarias para prestar o servizo en condicións. Non só o servicio é malo, senón que se pode mellorar moitísimo. Na nosa carta, no noso comunicado, onde exixíndolle a Consellería que corrixa todas estas deficiencias, que son moitas, coido que son, ademais, básicas, fundamentais, incluso neglixentes o feito de que non se cumpra. Entón, son máis que sabidas, ben sabidas por toda a cidadanía, non só por os rapaces, non por todas, e moi sufridas. Entón, a maioría das veces a argumentación que nos dan de xeito burocrático é que non constan queixas en ningures e cousas similares, algo incrible. Entón, que quede claro. A plataforma, aínda que constituída en Ribeira, nace con vocación comarcal, polo que fan un chamamento a outras entidades e veciños do Barbanza a sumarse. Poden contactar con ela a través do grupo de Facebook Transporte Digno Barbanza, ou que tamén se poden facer chegar queixas e incidencias relacionadas co transporte.